asunto de Lizgairo é unha recreación de melodías realmente simples e unha aposta ao día desde o punto de vista da estética contemporánea, non tanto dos sonidos electrónicos, sino da maneira de tocar os instrumentos tradicionais. O obxecto é, por unha parte, revisitar a música tradicional, aportando o noso gusto, o noso criterio contemporáneo a hora de facer arranxos e de reelaborar unha visión sobre ela, e pola outra bueno, pues neste caso compartir con dous grandes músicos, como é o caso de Xosé Diz e de Rodrigo Romaní, o prazer de tocar, o prazer de facer música, non? Bueno, fai bastante honor o seu nome, non? A maneira de facer a música é o que di, que é unha cousa bastante áxil e improvisada sobre cousas que non son nada áxiles nin improvisadas. Se está facendo unha cousa de ideas inmediatas sobre unha partitura tradicional que igual ten máis de 100 e pico anos, ou un tema super tradicional, ou un tema que sempre estivo ali. E se está, pois, e o que xurde de aí é unha cousa super espontánea, que pasa no ensayo pois en 20-25 minutos, non? É unha revisión de música tradicional do punto de vista instrumental. Ambas dúas cousas non creo que vayan moito coa moda, no sentido en que a referencia é música tradicional, sobre todo ao repertorio de gaita, e a outra referencia é instrumental, o sea que non hai voz, polo tanto tampouco está demasiado en consonancia con as últimas tendencias no que o folk se refire. Retomamos a música instrumental porque ambos os tres creo que temos unha densa carreira nese mundo. Un proxecto como este, un trío, pues fai que non recuperes, pero si de alguma maneira manteñas esa ilusión prácticamente intacta do primeiro día, ¿no? Por facer cousas creativas. A mí sempre me interesou, inda que fagas cousas moi vanguardistas, non? Como pode ser este proxecto, non? Tratando a música tradicional, pero dende a perspectiva pois máis moderna. Pois a mí interésame sempre ter un hilo, o sea, un hilo de enganche coa música tradicional, para imbuirme sobre todo da rítmica, de temas e de outras cuestións que non son solamente musical, a convivencia, recoller temas, o sea, aparte dunha pasión é unha profesión. Eu empecé, bueno, un pouco porque os meus pais estaban no mundo da música e, bueno, para mí foi moi fácil, o tiña xa na casa, así que me enrolei na música tradicional. Primeiro empecé coa gaita, despois fui collendo violín, saxofón, en fin, fui incorporando instrumentos á miña vida, pasei por grupos de gaitas, bandas de gaitas, hasta que xurdiu a posibilidade de facer un grupo profesional, ou con intentos de que fora profesional, Mato Congre. Aí nos juntamos Carlos Núñez, Santiago Cribeiro, Isaac Palacín, Pancho Álvarez, Diego Guzón, e empezamos a tocar. Nos fomos a gravar a Dublín, onde gravábamos Waterboys e U2, en fin, quixemos facelo pola Porta Grande, pedimos un crédito, nos plantamos ali, gravamos un disco e a cousa durou pouco porque, bueno, parte do grupo decidiu encamiñarse por un carreiro e outros polo outro. Eu empecé cos 18 anos a tocar este tipo de música porque antes a verdade é que non me atraía nada, de feito non era músico nin dedicaba para nada a música, non? Pero si empecé sobre todo a influencia familiar, non? Que sempre eran moi de cantar e de escoitar pois en os ventos, Milladoiro, os clásicos, non? Entón, eu creo que rendime, non? A evidencia, o sea, chegou un momento que xa non podía máis e me tiven que meter. Non, quería facer outro tipo de historias, fixe un cambio radical no ano 2001, saquei un disco medio instrumental, medio vocal, traballando sobre poesías, despois fixe un traballo sobre Antón Avilés de Taramancos, e despois me dediquei a escola para que funcionara ben, creativamente, entón fundamos a Orquesta Folk Son de Seu, que hoxe en día creo que un dos grandes tesouros que ten este país, non solamente pola realidade, senón polo futuro e as posibilidades que ten, non? E entón, todo eso non o podería ter feito
traballando en Milladoiro. Realmente para Milladoiro traballaba a xornada completa, entonces tería sido imposible facer eso. Nos relaciona os tres a Escola de Música Tradicional, que pasou por diversas denominacións, agora ademais se fixo independente, sigue sendo pública do Concello, pero independente de calquera outra organización, parte da Concellería de Educación, e agora chamase ETRAD, Escola Municipal de Música Tradicional e Folk. Esa é a última, digamos, a última transformación da escola, bueno, pero como xa levamos desde o ano 96, ademais traballando xuntos co Orquestra Son de Seu, e todo eso, bueno, o entorno realmente propiciou que fixéramos este traballo. E a orquestra foi Son de Seu, unha orquestra de 40 músicos, na que participamos todos os mestres que ali damos clase, pues cada un se encarga da súa sección, e a orquestra dirixida por Rodrigo Romaní. Facemos moito repertorio tradicional e moita música de autor, pero evidentemente digamos, co engadido especial de facer música para 40 persoas, o cal, en fin, unha masa crítica que realmente revela uns timbres, decir, que supera moito que o ámbito dun grupo folk, non? Así que realmente é un traballo tremendamente gratificante, non? O traballo con xeneracións diferentes, máis novas que a túa, o que te reporta é moita máis riqueza, moitos momentos de ilusión, de diversión, de creación, e se aprende moitísimo dos novos, ademais sobre todo estos dous que somos auténticos virtuosos e monstruos do seu instrumento, non? Entonces, bueno, pois aportan riqueza creativa, non? Entonces, ilusión, que de alguma maneira é o que te mantén en esta cuestión. Pretensións non van máis alá de facer un grupo para disfrutar entre nós e tocando a música que nos gusta. O sea, esa é a única pretensión, non hai pretensións económicas, comerciais, de xiras internacionais ni nada, para nada, non? O que sí é que queríamos facer algo, o sea, plasmar a nosa música nun proxecto no que estiveramos a gusto, pues, tanto tocando como chamando a xente para colaborar e todo iso, e foi a única pretensión, non? que a musical. Particularmente que disfrutei moitísimo facendo este disco cos meus compañeiros e, bueno, esperamos poder facer moitos directos e en fin, facer que a xente disfrute tanto como fixemos nós. Divertirme, pasalo ben. Non teño esperanzas nin de ventas, nin de popularidade, nin de concertos grandes de verán así en plan tal, hombre, algún si sale se fai, pero realmente a mí o que me interesa desto é concertos pequeniños, tranquilos, de inverno, donde poder desarrollar así toda a musicalidade que creo que podemos dar, non?